Bueno, concordades conmigo en que o mitin xa está feito entre o ferro ou MacFerrin, como chamaba Alexandre Primeiro, e máis a Yolanda. Non sei que falta fai que vos fale. E por iso penso que vou cambiar o compás. Vamos pasar de un presto vivace a un andante tranquilo para facer unhas reflexións, unhas matinacións que contribúan a irmos construindo esa Europa aínda non nata, un máis ben edificio político que realmente se corresponda como superestrutura xurídica política co que é realmente a estrutura básica do que chamamos Europa, que non é máis que un mosaico, non sei se bizantino ou non, de povos, culturas, idiomas forxados, transformados sucesivamente ao longo de historias seculares. Esa historia, esa Europa sí que é real, e esa Europa sí que existía pois miles de anos antes de que os gringos de alén e do Océano Atlántico Norte parisen ese enxendro que se chama Unión Europea e que algúns, compre decirlo, avisamos. Avisou o povo galego. Recordades aquilo que se berraba dentro do nacionalismo? Iba a decir, dende o nacionalismo organizado no BNG, aplicándolle aquilo que Castelao dixera de Vicente Risco cando Risco era alguén, pero non o vou repetir. Cando o mercado común europeo hacía ser ruína do povo galego, chamábanse nos bicatastrofistas. Hoxe estamos vivindo, se non, unha catástrofe, se unha traxedia. Pero cando foi o Tratado de Maastricht, nós, conxuntamente, co que actualmente é o Bloco de Esquerda Portugués, fixemos unhas xornadas en Lisboa, conxuntas, onde fixemos unha diagnóstica e un pronóstico do que iba a representar o Tratado de Maastricht, que hoxe, se se leen os documentos, resultan proféticos. E nunca tivemos vocación de profetas. Mirade, eu, a primeira maquinación, quero facérvola alrededor daquilo que xa hai dous decenios, nos 90, eu teimaba en decirle a xente, a nosa xente, a xente que coma nos, a xente do común, a cidadanía galega, que compre xa fermos a dignidade, restablecemos a liberdade e conquerirmos o benestar. E para iso, o que compre é que haxa xustiza. E hoxe a xustiza está metida nun prostíbulo por un aparato de poder do Estado que convirte a magistratura nun instrumento da súa tiranía e que cando dentro da magistratura hai xuíces e magistrados honestos que procesan aos ladróns estafadores de milleiros de cidadanos como el Blesa, o que fan é ceibar a Blesa e meter en proceso ao xuiz que o procesou. Ese é o mundo patas arriba. Ese é o primeiro que arte contra o proceso. E eu, a mín, que xa son bello, cando menos conforme o carné de identidade e a partida de nacemento, e que sempre tiven curiosidade polo que realmente era a Europa auténtica, veu máis mente se fun aos andeis da miña biblioteca na procura dun libriño que teño ali, marcado no ano 62,
que o tomo segundo da versión francesa do teatro completo de Bertolt Brecht. En este tomo está incluído unha serie de sketches brevísimos, pero que son como coitelos, que fan a disección dunha sociedade, a sociedade alemana, na etapa do resisto que el mesmo chamou resistible ascenso de Arturo Uy, por lo tanto, ascenso do nazismo, escritos entre o 35 e o 38. O título da versión francesa xa va cas palabras e chamase Tan peur e misère du Troisième Reich, gran medo e miseria, porque gran peur, gran medo, son aparecido a grandeur, a grandeza, e ese é o sarcasmo. Pois no grandeza e miseria, gran medo e miseria do Terceiro Reich, un dos sketches titúlase En procura do dereito. Non vou ler, ainda que son moi poucas páxinas, pero sí unha frase, un anaco dunha frase do diálogo entre un conselleiro nazi, naturalmente, que dá as instruccións a un xuiz e o propio xuiz. E a frase é esta, simplemente. Di o xuiz: eu estou completamente disposto a examinarlo todo con máis grande cuidado e con máis grande escrúpulo, pero compre que se me diga cal é a decisión que teño que tomar conforme aos intereses superiores. Bien, bien. Dicía o Ferro que a historia non se repite, e estou completamente de acordo, pode que a historia se repite un dito reaccionario, porque a reacción, a dereita reaccionaria, o pensamento reaccionario, que ten medo ao futuro, que ten medo á historia, pois ten que negar a historia. E cando non pode negar a historia, porque se fai evidente, porque os feitos son pertinaces, como dixo aquel pensador que todos sabedes, marxista, bueno, pois entón o que fai é simplemente decir que se repite. Como a eles pasa, e é algo parecido ao que decía José Luis San Pedro dos lemures de Madagascar, aplicados economistas, eses que tiñan a visión uniocular, monocular, non tiñan doble visión, e por tanto non vían en profundidade. Pois este, o que lles pasa, é que só ven a historia, pensamentos racionales, só ven as cousas en plano, en dúas dimensións. Esquécese que hai volume, que é unha terceira dimensión, verdad? En a terceira dimensión resulta que no plano que pode pasar en un círculo, cando incorpora a terceira dimensión e xa non o ves sobre un plano, ese círculo en realidad é unha espiral. É a espiral de Méndez Ferrín, daquel xornal que sacara xa hai bastantes decenios. É a espiral de Espiral Maior, de Miguel Ángel Fernamello. É a espiral da historia, onde por moito que parece, como vamos ao comezo, ao mesmo punto por o que pasamos, estamos pasando por o mesmo punto, pero máis arriba. Hoxe estamos pasando por a etapa análoga aos anos 30, e o que pasa é que a historia non hai que vela só como pasado, hai que vela como presente, é o presente como historia. Nos estamos facendo o presente como historia, e temos que aprender dos erros, os erros cometidos, e non repetidos. Por eso é fundamental que ninguén se trabuque, que ninguén se equivoque, que non só a cidadanía que pensa en esquerda, a cidadanía que ve o mundo dende a súa realidade material de clase, da esquerda de clase, da esquerda social, sino toda a cidadanía que seja demócrata, que se decate de que o que están intentando reconstruir o Cuarto Reich. E non sin ver máis, como decían, non coa OTAN, naturalmente. E que a violencia institucionalizada. E estamos a padecer a violencia. E calquera que se trabuque, e que non se decate de que ser nacionalista hoxe require máis que nunca ser internacionalista, sempre dixen que non existía a palabra interestatalismo. A linguaxe, a linguaxe é moi certeira e moi sabia, porque o léxico non son só palabras, son significantes que conteñen e expresan conceptos e ideas. Eu tiña un amigo francés que andara moi novo en Francia, que me dicía unha cousa moi graciosa, tiña moita razón, decía: as persoas normais procedemos mentalmente por asociación de ideas, os imbéciles proceden por asociación de palabras, pasan a Mariano Rajoy ou a Frijolín. Pero nós que procedemos por ideas, sabemos que as palabras son moi exactas.
E cando se fala de dereito internacional, cando se fala de relacións internacionais, cando se fala de comercio internacional, oiga, dixe internacional en tres casos ou dixe interestatal. Interestatal, non. Por lo tanto, o internacionalismo arranca da afirmación da existencia da nación e non dun estado que nega a nación. Eso non é internacionalismo, eso é chauvinismo, se atrapa e naturalmente un instrumento de opresión, asoballamento, explotación e expoliación. Creo que estamos a padecer. Eso é a Unión Europea actual. O seu cuarto. E como se trata precisamente da xeneralización da violencia, proceden paso a paso. É a técnica que decían do bulldog, do can ese que vai trabando sin soltar o trabado, traba máis a un, traba máis a un. Eso que decían deles, que era a maneira en que podían un can tan pequeno botar abaixo un boi, porque é o que significa bulldog, según parece. Hai unha violencia social. E logo a violencia dos caciques, que ainda están aí, redigos. Hai unha violencia social. E se non a violencia dos narcotraficantes en toda a Rosa de Rías Baixas, esa violencia que tiña apoubigados aos cidadáns, esa violencia que condenaba a droga e a morte a milleiros de rapaces e rapazas. Eu tive moitos alumnos na universidade que morreron pola droga, pola silla, por culpa de os señores Dorado e el Frijolín que eras conmigo mediante. Esa violencia na planeta, que sí que violencia. Esa violencia que se enfrentaron mulleres, precisamente. Mulleres de Arón, de Cambados, de Vila García, de Vila Xan, da Vila Nova das Mercedes, como achaban en todo pola cantidad de Mercedes que había dos narcotraficantes, da Nova de Arón. Mulleres que nos coñecimos e que empezaron a organizarse frente aos narcotraficantes xogándose todo. Había que ter moito coraxe. E cando conseguimos, a única vez que conseguimos toda a oposición, que el señor Núñez comparecese a petición da oposición, precisamente polas súas amistades máis que perigosas con Marcial Dorado en company, que non era el só, esas mulleres estaban na tribuna do público. E eu, cando me tocou falar da tribuna de oradores, vías que estaban chorando. E ese mamarracho aínda dixo que Oveiras se emocionaba demasiado. Non teñen entrañas, son androides, son mutantes, e precisamente por eso non teñen alma, e son percatados como que son, e escorrentados os vosos capitales. A violencia económica. O que máis violencia económica pode ser que reconvertir aos traballadores asalariados, cidadáns libres polo visto nun mercado libre, en servos ou en esclavos, en contratados en precario por 4 cadelas, reducirles o salario, pagarles 6 por 8 horas, se non oficial, facerlos por 4 horas, 12 ou 14, como as rapazas dos supermercados e cosas por estímulos, simplemente, e non pagarles nos ancestros. Ou non hai violencia a traballadores que chegan a idade da xubilación despois de estar traballando 30, 40, 50 anos, que veñen e que pasen a rebarbadora ao que eles contribuíron á seguridade social e que se quede o estado destes sinvergonzas cos cartos e lle dean unha misión de miseria onde rebaixen as pensións de xubilación. Eso é violencia, naturalmente. Claro que é. E o que non é violencia, o que non é violencia é defenderse cívicamente preso. O que non é violencia é manifestarse. E o que non é violencia é incluso, ainda que fose certo, botar pintura na oficina do rico para ver se entera de que todo cheira mal. Non do rico que ten cartos por os traballou, que é respetable. Do rico espurio,
do defraudador, do ladrón, do botín, dos botines. Eses os que logo de estafar a facenda, mentre a calquera de vos ou de nós, a facenda vai a ver se nos pilla até un só ou dous euros que deixamos de declarar, cando descubren centros de millóns en Suiza, o que fan naturalmente é darles unha amnistía fiscal, e despois chamalos de conselleiros como acaba de facer Marianito, el señor dos anillos, para ver que hai que facer en España. E cando despois se repite Cacatón. Ainda por río a Felipito Tacatún. O que nós da transición xa o chamábamos Pinocho, o que lle medraban na lisca, das que decía unha mentira. Sale dicindo, cando lle pregunta, que se España non necesita, habrá que unirse el PP e el PSOE para gobernar. Para gobernar que? Para mallar en nós máis. Pois é igual que os outros, polo tanto, aí non hai diferencia. Por unha vez, están completamente de acordo, naturalmente. Os dous son igual de desarmados. E eu desexo de Partido Socialista Obrero Español que non caia nesa trampa. O desexo da cidadanía que é afiliada e militante do Partido Socialista Obrero Español, que se iso acontece, que os mande a facer puñetas, que se vaya, que se veña en masa a loitar como están a loitar os cidadanos, nas plataformas cívicas, nas sanidades, nos desafiuzados, nos das preferentes, dos que defenden este país para impedir que sexa simplemente un catanga un choque no canto de estar en África Ecuatorial esteña no Fisterra Europeo como queren facer co plan de minas e como se gañou a batalla de Corcoesto e de momento a batalla tamén na Terrachada. Por iso precisamente eu quero hoxe facer mención explícita de dúas persoas por unha banda e logo dun grupo de persoas por outra. As dúas persoas chamanse mulleres Ana e Tamara. Pídenlles 3 anos de cadea por manchar o traxe dun xerente, por participar no piquete da folga de instalación deportiva de Pontevedra en 2010. Pídenlles 3 anos de cadea mentras poñen en liberdade ou nin siquera procesan a todos os corruptos que están hoxe en cargos de goberno, empezando pola ministra esa de Sanidade que non sei como se chama, ou continuando por esta señora que decía a Cospedal. Que o que había que facer é que os diputados traballasen gratis, naturalmente, porque así podías aforrar cartos. Claro, eso xa pasaba no século XIX, cando aí nin siquiera estaba en efecto o sufraxe universal, cando só podían votar os que tiñan medios de vida propios, cando as mulleres, por suposto, non podían votar, tardaron máis dun século, e cando só podían ser deputados os que tiñan menos fortuna, vivir das súas rendas e non necesitaban gañar cartos. Pero, naturalmente, o que non queren é que poda haber unha mariscadora, un mariñeiro, un labrego ou unha labrega en activo, como Lidia Serra, que esteñan de deputados ou deputadas, naturalmente, porque é a maneira de poder controlar o poder constantemente para ir practicando unha tiranía oligárquica ou unha oligarquía tiránica disfrazada do adubío dunha democracia que non ten pés nin cabeza hoxe. Por iso, tamén, quero facer mención de unha serie de persoas, concretamente, que van ser procesadas, son fundamentalmente rapaces e rapazas, van ser procesadas, o xuízo vai se celebrar precisamente entre o día 20 e o 23 próximos. Sabedes de quen se trata? Recordades cando comezaron na pre-campaña ou casi na campaña das eleccións galegas no 2012 que esa asociación ilícita que se chama Galicia Bilingüe e que eu sempre chamei polo seu propio nome, que é Galicia Bífida, como os ofidios que ten unha lingua bífida,
organizó aquella manifestación apoyada por Falange Española ni Democrática. No es responsable de ninguna violencia. En el 36 aquí no pasó nada. E con presencia do actual vicepresidente da Xunta de Galicia na manifestación, hubo rapaces e rapazas en unha manifestación contra o idioma galego. E rapaces e rapazas que saliron ali pacíficamente a facer unha contramanifestación, a policía que naturalmente estaba a proteger aos canallas. Meteu-nos no trullo, eu estive ali, fui falar co comisario, xefe. E agora resulta que os van procesar, piden en conxunto máis de 40 anos de cadea para eles. Ese é o bilingüismo, como se chaman, cordial, afable, porque xa non saben que palabra inventar, do Núñez Feijóo e compañía. Pois esta xente está sendo realmente os héroes actuais no presente histórico. Toda esta xente, como os marinheiros da costeira, cando foron a Santiago, aí dai pouco, toda a xente no mar da costeira, vendida polo comisariado da Unión Europea, pola política de ordenación pesqueira, que non é máis que unha política de esguaces, disfrazados de condición para ter un barco novo e, por tanto, modernizar a flota. Se modernizasen un pouco os miolos que teñen de cuspe de grilo, mellor lle sería a eses que fan esas cousas. Cando eles se movilizan en Santiago de Compostela diante do Parlamento, mandan ás fuerzas de seguridade os antidisturbios a crear o disturbio, de mallar neles e por riba, logo, a rapaces que se solidarizan con eles, acúsanos de ser independentistas, agitadores, e os meten tamén no trullo. Eso que é, sabedo moi ben, é o equivalente. Os nazis facían o máis descaradamente. Primeiro, poñanse cruces gramadas, signos de identificación, nos brazos, nas camisas. Segundo, poñanse aquelas camisas color garabanzo, brunas, como se podría decir legítimamente en galego, que deron lugar ao nome que lles puxo Daniel Guérin, no seu famoso libro La Peste Bruna. La Peste Bruna eran as seccións de asalto. Pero as seccións de asalto eran do partido nazi, estaban pagadas polo partido nazi. Agora, as seccións de asalto son as brigadas antidisturbio pagadas por cartos de todos nós para mañar nos mariñeiros da costeira e nos xente que se defende os seus dereitos. E é un Estado democrático. Os nazis mesmos son os que están no poder. Por iso, e vou rematando, porque xa está ben de que todos os mítines estes días, a Lidia, que a que máis ten que contar, a que ten que explicar o que hai, o que imos facer ali, o que se pretende facer ali, para o que vai ela, cos votos de todas e todos vós, e moitos máis, xa está ben de que sempre lle toque falar cando xa a xente está farta de escoitarnos, e ademais cando xa casi non hai tempo, porque nos van pechar, ou porque se vai facer de noite. Pero, digo que por eso, no primeiro debate que houve no Parlamento de Galicia, ese lugar que eu chamaba, ben sabedes, Cámara de Gas, en sentido virtual, claro, metafórico. Nos tempos de Fraga, eu podía dicir, non pasaba nada, non estaba no día de sesións. Agora, cada vez que o digo, sale o vicepresidente Santalice e o señor Beiras, imos eliminar eso de Cámara de Gas. Non entende a diferencia entre unha metáfora e o que non é unha metáfora. Se cada ten medo de que efectivamente resulte ser unha Cámara de Gas e o pille dentro, que non estaría nada mal. Pero, no primeiro debate, que foi o debate chamado de investidura, naturalmente un debate trucado, prefixado, porque todos sabíamos que o Núñez non iba a cumplir ninguna das promesas que fixera durante a campaña, iba a ser todo exactamente o contrario, como se foi demostrando. Naturalmente, a xente ten que aprender coa experiencia, e hai xente que ainda pensa, e cando implementan unha cosa, estes gichos. Gicho é unha palabra moi da comarca viguesa, precisamente, por iso utilizo aquí. Pois, pensa que sí, que desta vez vai ser verdad que iban facer caso, que van cumplir. Bueno, pois nesa ocasión, eu comecei a miña intervención lendo un texto que non era meu. Ese texto iba
seguido de unos comentarios que era una advertencia, era un aviso y era una reclamación de que no pudiese acontecer lo que se decía en ese texto. Pero al cabo de año y medio longo, otro día en Pontevedra, a vista de esta situación de que estoy hablando, que me parece que es lo más grave, y lo más grave de todo, tratarnos como esclavos, que la justicia esté pervertida, que nos retrotraigan, no que acaben con el estado de bienestar, sino que acaben con el estado moderno, que nos lleven no a Inglaterra del século XIX, descrita por Dickens, la condición obreira y la condición ciudadana, sino antes de la Revolución Francesa, si me apurades, antes de la Carta Magna Británica, que se cae del século XII. Y entonces, leí, no, yo sé, vivo, no puede ser menos, según lo leo. Vos coñeceré de lo tanto empece. Aqués que ten fama de honrado de la vida, roubaronme tanta brancura que eu tiña. Botaronme estrume nas galas de un día. A roupa de cote puxeron mentiras. Nin pedra deixaron en onde eu vivira. Sin lar, sin abrigo, morí nas custiñas. Ao raso, coas lebres, dormí nas campías. Meus fillos, meus anxos, que tanto eu quería, morreron. Morreron coa fame que tiñan. Quedei deshonrada, murcharon a vida. Fixeronme un leito de toxos e silvas. E, en tanto, os raposos de sangue maldita, tranquilos nun leito de rosas, dormían. Salvádeme, os xuíces, berrei. Tolería. De min se mofaron, vendeume a xusticia. Bon Dios, axudaime, berrei, berrei inda, tan alto que estaba, bon Dios non me oira. Entonces, cal loba doente ou ferida, dun salto, con rabia, pillei a fucilla, rondei pasenido, nen a serva sentían, e a lúa escondíase, e a feda dormía cos seus compañeros en cama molida. Mireinos con calma e as mans estendidas dun golpe, dun xoio, deixeinos sin vida. E ao lado, contenta, senteime das vítimas, tranquila, esperando pola alba do día. E estonces, estonces cumpreuse a xusticia, eu neles, e as leixes na man que os ferida. E, naturalmente, xa sabedes de Rosalía, non é un alegato contra Ruiz Gallardón, data do ano da primeira edición de Follas Novas, por contra o século e medio, e da tola, e titúlase A Xustiza pola Mar. As condicións que están dando. As condicións nas que están confinando a cidadanía do común, especialmente a máis feble, nas súas condicións materiales de vida, nas súas capacidades de defender os seus dereitos, o espolio, o maltrato, a sobreexplotación, o racismo, a xenofobia, cos africanos que veñen a co entre cura e traballo que ainda acaban de morrer lucias deles en Lampedusa, pero había que suspender a selección porque mataron a unha presidente do PP en Lugo. Os africanos, non. Non os marinheiros que non tragan por culpa da política pesqueira e tampouco. Os labregos e labregas sometidos a exterminio, aos traballadores asalariados reconvertidos en escravos, a xente comerciante autónomos, en trance de desertización, as cidades empezan a convertirse en desertos urbanos polas rúas, cando un ve un baixo e outro tamén, e con unha liquidación, un pechado, un traspaso, e iso polo visto é o florecemento do repunte, iso que chaman los brotes verdes. Agora falan de brotes verdes, estes gilipollas falan sempre por cousas aprendidas non saben como. Vos saberedes, non sei se o sabedes, que os brotes verdes é ben daquela película famosa de o xardiñeiro, de Wagner,
protagonizado por Peter Sellers, que é unha parodia fabulosa do poder americano, onde un xardiñero, que era o proviño, de moi escasas luces, morre e o amo, sale da casa, non sabe onde ir, el tropeza con unha señora, e resulta que acaba sendo o asesor dun mandante das finanzas e pouco menos que o asesor do presidente dos Estados Unidos. E era un home que só falaba xe, que le preguntaba pola economía, ni estamos no inverno, non hai follas. Pero agora vai vir a primavera e haberá brotes verdes. Pois esa é a doutrina económica de Marianito Rajoy e compañía deste comiño de eficiencia mental que era xa vivendo. Cando a xente agredida da maneira que é agredida, cando se sinte impotencia, cando a indignación non ten carreros normais para lograr sair deste pozo, evidentemente estáse provocando unha violencia alternativa que é a violencia da xustiza pola man, que non é injusta e que non é delito. Pero antes, o que temos que facer todas e todas é mesmamente non ver que é sangue maldita e utilizar esa arma que temos, que se chama voto, porque somos a maioría. E porque si ese 40 ou 50% que non sabe o que facer ou que se vai a ester vota aos que realmente le vamos demostrar ou na loita na sociedade civil, outros na loita nas institucións políticas, outros simplemente no asociacionismo, nesas redes de asociacionismo que logo mergullaron de súpeto con nunca máis e que non foi xeración espontánea porque estaba aí, a todos eses darlles ou darnos a confianza e controlarnos, porque é a maneira en que podemos evitar que a violencia se desencadee en espiral na sociedade, que veñan caudillos a pescar o mellor rebote, que haxa algún Arturo Uí de novo deseño que mergulle naturalmente como en Ucrania, ou como a Caixerina Merkel, que é todo iso como un pouco disfraz. E, por lo tanto, podermos vencer a violencia institucional, podemos construir o que é de noso, a Europa dos cidadáns, a Europa dos povos, a Europa dos traballadores e traballadoras, a Europa da maioría social, a Europa do benestar social. Deixemos agora, por tanto, con Lidia Senra, a nosa cabeza de lista. Bueno, pois, boa tarde noite a todos e a todas. Para min é tamén un placer estar hoxe aquí.